O remate do ano en Cambados sabe a chocolate e tamén a uvas. Este ano a organización decidiu repartilas pensando sobre todo nos pais e nais que acompañan os pequenos. A cita foi por terceiro ano no Salón Peña. Entre os cativos a diversión estivo máis que garantida. Xogaron, bailaron e pasaron en grande. Os maiores pola súa banda ven a iniciativa como un bo xeito para entreter os fillos. Sí, contentísimas, ilusionadas, con ganas xa de que sea. Moi ben, a eles encantan e a nós tamén. E hai que aproveitar. Con meu neto, celebrando o fin de ano. Sí, estamos aquí pasando ben un pouco con eles. No, vimos todos os anos. Sí, claro, que o pase moi ben. Ainda que os meus non están moi participativos hoxe. Hai que celebralo, non? Porque senón que... De maravilla. Moi ben, moi ben. Moi ben, en plan, moita xente cos pequenos, que é o principal, pasalo ben cos pequenos, en plan, entrar en precalentamento para a noite. Que se vayan animando. Despois de tanto baile chegou o ansiado momento. As badaladas do mediodía que daban a entrada ao 2019 en Cambados con 12 horas de antelación. Entre os nenos, a hora de escoller entre lambetadas e uvas, téñeno claro. Os lacasitos ahora. Los lacasitos. Os lacasitos. Aínda que os máis maiores, por iso de irse facendo as tradicións, prefiren o de toda a vida. Las uvas, las uvas. Uvas pola noite. Ahora vou a tomar as uvas. Estas badaladas prematuras están organizadas pola Asociación de Comerciantes Zona Centro de Cambados e tamén conta coa colaboración do Concello.